Os paraugas e a cor verde tomaron as rúas de Boiro na andaina solidaria da Asociación Española contra o Cancro, cita na que se recadaron preto de 7.000 euros. Chubasqueiro, zapatos e roupa cómoda e a camiñar. A chuvia non impediu cun ano máis a marea verde percorrer os 5 km da ruta da andaina solidaria da Asociación Española contra o Cancro en Boiro. Preto de 800 persoas acudiron a chamada e aportaron o seu grande área nesta cita que non detén nin auga. A jornada está indo xa vedes con chuvia, pero bueno, de todas formas, temos 750 persoas anotadas, e Boiro colabora, entón está chegando a xente, eu penso que a chuvia pois tampouco non é de moito mal facer, e para ir a traballar tamén se vai a chover, xa o sea que para esta andaina que é solidaria contra o cancro, eh, pois a xente é increíble, Boiro é increíble. Entonces eu quero lle dar as gracias a todo o ayuntamiento de Boiro, gracias aos pueblos, a xente que ven de fora, que tamén ven moita xente de fora a Standaina. E nada, non me queda máis que dar as gracias eh, a ver se si para o ano nos quenta o sol. A pesar da chuvia dos paraugas que algúns levaron para intentar escapar da auga, puideronse ver uns espazos moi destacados de Boiro. Subimos pola iglesia, vamos por cima de Vila, a Boliña, o río Breiro, o paseo marítimo, salimos ao Currillo, vimos polo camiño real e baixamos por aquí por donde o Castelao que destaca a gran acollida que tivo esta cita solidaria fora de Boiro. Ven un montón, pero hai xente da Puebla, venen de Santiago, hai xente de fora, xente online que non son de Boiro, Genial. llama min unha chica que ten cáncer de mama, decía, mira, non te preocupes pola chubia. Na historia do cáncer hai días alegres, días tristes, entonces a nosa xa -nos un triste, pois a luchar contra o cáncer. E así se fixo nunha nova edición de Boiro en marcha contra o cancro. Segundo as estimacións iniciais, e a falta de contabilizar as achegas das inscripcións e da venda de artigos previa a Andaina, recadaronse a preto de 7.000 euros que se destinarán a seguir luchando contra el cáncer.